Eu traivos unha pequena proba, a ver se sodes capaces de facer. Estás moi de probas e test. Estou moi de proba. Temos que traballar tamén por ser o día do traballador, temos que traballar hoxe. No, é disfrutar. Xavi, Déixate Xavi, levar. non nos pagan, tranquilo. É verdade, se de terminar de traballar. Non hai Claro, na esclavitud non é traballar. Non hai contraprestación. Esclavitude. Vamos a traer unhas ofertas tolas de traballo e vos tedesme que decir se realmente son verdadeiras ou é unha fumada e son falsas. Se as podemos aceptar ou non. Claro, tedes que valoralo rápidamente. Pero stop, solo si son verdadeiras ou falsas, non si nos as quixéramos aceptar. Pode ser interesante saber iso. Por iso preguntaba de se as aceptábamos ou non. Sí, pois podemos xogar a iso, en plan, se credes que é verdadeira ou falsa e se vos apetecería aplicar. Vale. Primeira oferta de traballo. Non son chungas, son así graciosas. Non é en plan, te vamos a joder. No. Primeira oferta. Necesítase dependente ou dependenta con coñecementos de heavy metal. 900 euros. Verdadeiro. Xornada completa. Home, traballas nunha tenda de roupa. É o que pon. Non pon nada. Traballas en Tipo, mítica tenda metalera de discos ou material así máis calaveritas. Pode ser esa tenda, pode ser. Ou un mítico de, claro, sí, totalmente, non me O parece mellor, extraña. non sei, coordinador do Resu, eu que sei. Claro, tamén pode ser. No, pero dependente, coordinador do Dependente nun stand. Nun stand, tens que entender tamén pois 900 euros por 3 días de traballo, nin tan mal. por 3 días. No, inventamos no sei, no festival, sabes? Que credes, que é verdadeira ou falsa? Se me estaba colocando. Por mí verdadeira. Vale. Que as miñas justificacións? Mayoritariamente verdadeira. Eu creo que Sí, sí, ¿por qué no? podrían poñelo de heavy metal, sí. Pode ser E vos aplicaríades? unha condición. Sí. O sea, Tedes no. coñecemento? Non teño coñecementos, pero aplicaría igual, que non fixo eso. Vou aprendendo. Claro, aprendo sobre a marcha. Claro, Bueno, bueno, ben. de traballo. Pois é verdadeira. Toma. Bien. Vale, seguinte oferta. Buscamos unha persoa que saiba de cociña e barra. Vai emprender máis de desempeño na cociña, pero hai 2 días á semana que traballará en cociña e sala, porque son días pois flouxos. Apertura e peche do local de luns a domingo. 1000 pavos. 0 unidades de descanso. 0 unidades de descanso. De luns a domingo. Prácticamente eres o dono do restaurante, pero non és o dono do restaurante. Por desgracia, eu vou dicir que é verdadeira, pero non aplico. Exacto. Pero hai días frouxos, dixo aí, non? Si, o carallo, iso Claro. é... Claro, en vez de 12 horas son 11 e media. Ese non vamos a contratar a outra persoa, Claro. pero valo facer ti. Non che pon en que temporada tampouco, No. non, claro. No. Nin donde. Nah. Claro. 1000 pavos. Pero si me dis que No, isto, non vou a dar si é nun bar en Boimil, aí Esto non cho compro, é sabes? reciente, Pero... son ofertas de día de hoy. Pode ser, ou de hai Recientes. anos, sí. Que decides, que é verdadeira ou que é falsa? Por desgracia, verdadeira. Verdadeira, ti? Eu tamén digo É verdadeira. que a min hasta me parece moito pajar para o desgraciada que é a proposta. E todos os días. Moi afinado, Lidia Veiga, porque lle aumentei cartos porque non parecía moi creíble, así que Que metiches 100 euros máis. metinlle uns eurillos máis. É verdadeira. 800 Sí. ou algo así. Sí, serían. menos, sí. Es que... É unha borrada, sí. É que... Vale, seguinte oferta laboral. Veña. Selección de candidatos ou candidatas para formar parte da primeira colonia humana que se asente en Marte. Únicos requisitos, estar san e ser novo. Verdadeira. Esto Dixeches soame. colonia humana e imagineime en Colonia plan, de... como la película del perfume. Claro. A ver, Bueno, repite. O libro tamén. Selección de candidatos ou candidatas para formar parte da primeira colonia humana que se asente en Marte. Únicos requisitos, estar san e ser novo. Non hai, aí non hai Dineros? sueldo. No hai hai dinero. cartos. Dinero Estar en Marte, é unha experiencia en Marte. Te vas. Te pagan o viaxe. Marchas pa Marte e li quedas, danche de comer, supoño. Claro, Marte. ali aí Bueno. hai trueque. Danche de comer radiación na viaxe. Ah, claro, aí empezas, podes montar unha Que dicides, verdadeira ou falsa? Empezas a montar unha polis, aí en Marte. Claro. Pode ser o É que penso que vi unha entrevista desto. Eu creo Pode que ser unha unha persona fumada de candidata. Carlos para enganarnos? Non Pode se ser sabe. fumada, pero a min soame que alguén xa sacar algo desto. Eu creo que é máis, falamos disto outro día, me parece, de que estaban tramando asentamentos en Marte. Falta- Claro, porque hai de ida, Eu pero non hai de volta. Claro, non das voltas. Claro. Pode Ali ser. te quedas e te chamusques. Sí. Home, É un claro, pouco así. non hai unha estación ali, en plan, tens que montar a ti. No, Venga, va, eu vou dicir que sí se está buscando xente para ir para Marte. E aplicas? No, eu Non aplico. No, eu Estou moi ben aquí. Quédome no co ¿Sí? oxígeno. Eu creo que é verdadeira e non aplico. Vale, e ti? Verdadeira é aplicar... Sí. No, nas bases non entro. Nas condicións. Polo de- Xente pode nova, estar- xente sana. pode No. sobre todo, non? Pois é real, é de Mars One, unha empresa así que, bueno, É que me aspiraba sonaba a Mars. conquistar o espazo. Non sei se fiar. Marx One. Marx One Power. Vale, seguinte E ti oferta. vías?
A Marte? No, estou moi feliz aquí. Bueno, claro. A ver, felices tampouco muchísimo, pero suficiente como para querer pero quedarse. ben. Incluso caso galego en Marte. Pues logo sí. Mira. O primeiro Pero nunca planeta viste, galego falante. Instant galego en Marte. 100%. Imagina, todo aí ben Pode ser 100% impoñendo ali o galego. Impoñendo, Impoñendo. Outra oferta a los laboral. marcianos. Fala gallego. Restaurante a pé de praia, imprescindible inglés, boa presencia donde xente se ganas de traballar, 4,95 por hora. 4,95 Pasa. por hora. Penso que pasa. Eu non aplico e supoño que será verdad tamén, por desgracia. A mí me tocará xa unha falsa. Putada da boa presencia, A porque oferta eso é un sí. pouco relativo, Claro, pero boa presencia. Boa moi presencia, claro, a que se subjetivo. refiere? A que leves corbata? Claro. No, pero porque así de... A que vayas Que vayas aseado. de camisa, non subes polo sobaco. Así Eu, con por marcas. desgracia, vou decir que é verdad. Vale. Verdad. Verdad, total. Verdad sin aplicar. No, claro, non aplicamos. Pois é verdadeira. Cobramos máis por estar aquí. Sí, Vale, última oferta laboral. Durex busca 200 persoas candidatas para probar os seus produtos por 360 euros. 360 euros o coito. Sí, por probar os produtos e dalle un review. pero non solo, o sea, produtos Pueden ser geles, poden ser Anéis, xeis, vibradores, condóns, Claro, de todo. O sea, O que pack non, completo. non chos dan gratis, por encima paganche. Sí, Sí. obvio. Bueno, testeas. Claro, tes que, Testeas, ti eres o testeador. Eres un claro. pouco rata de laboratorio. Sí, igual funciona mal, hai algo Claro, y- tes que... Podes pegan- probarlo en casa, supoño. Non tes que buscar, non te mandan No. unha persona. Non se di, non se di. claro. No, igual te Hai- poñen con unhas vitrinas destas de policía. Nas Pa universidades viciarte. cando se fan estos tipos de estudos é certo que sí que Claro, te están claro. vendo. Claro. Eu creo que te pode dar unha descarga, un dos Bueno, aparatos. eso non Bo, sei pero mellor é tanto. probar para logo tan reacción. Hai en casas que o fan, pero Home, Entendo, para ver quero errores. pensar É para- que si é Durex, evidentemente non lles compensa cagala. Me refiero, porque Bueno, lles pa pode eso caer está. un paquete si lle pasa algo ás persoas que testean esos produtos. bueno, No, porque ti te igual arriscas. podes firmar un Claro. rollo Claro, por eso Pero digo logo a que... recomendación... Ya cae un paquete si va ao público, eso. xa. Ti eres a como a Claro, a ti eres a muralla, barreira. tiras a Eu vou muralla. decir que non é verdadeira porque me extraña que o sea, as empresas están tan salidas que directamente xa che ofrecen gratis e a peña tan tonta que compra as cousas, o sea, que compra, que as consume Sí. gratuitamente e estanlle facendo un favor á empresa sin sabelo. Entonces eu creo que sí poden ofertar isto, pero non che pagan os 300 euros, danche os produtos e que os probes ti na casa. E se te judichete. Eu creo que sí que pagan por testear estas cousas. E non aplicaría, vai. Eu sí que pagan. E non aplicaría, pero sí que pagan. O sea, é verdadeira. Eu tamén penso que pagan, pero vais por as seguintes secuelas, sabes? Imagínate, probar a... Son, un bebé. Non, pero No, imagínate, un para lubricante ou algo que logo reacciones te dá unha alérgicas, articaria ou te dá claro. unha reacción. Un corno de unicornio na cabeza. Que logo iso mellor. Claro, me tes sale- que estar aí 2 semanas con uns arpullidos Sí, aí. sae de barba, sae de Te barba. dan no. esos cartos para que... O anestesies. E aplicarías? Condóns gratis, claro. Usar condóns, non uso. No, Mal. Xa, mal, moi mal. Esto recórdame ao programa de MTV 16, ¿sabes? Pero de embarazada a los 16. No, ese programa. Ese Oi. turbio. Pois tamén era verdadeira. Todas son verdadeiras. Sí, todas eran verdadeiras. Joder. Non lle preza inventalas ou que? No, pero parecíanme tan boas e tal que Claro. dixen, para que vou inventar se son máis Parecíanche boas. tan astronómicas que dixeches Sí. que podían colar por falsas. Sí, e había outras moi chungas que era, eso moi chungo, Claro. deprimente. Si a realidade dá xogo para que Sí, para que inventar. cuestionala. Ejército